rompimos o cerco para poder salir pola porta. Eu sei que pasei por encima de moitos traballadores, outros pasaron por encima de min, porque era imposible. Aquilo foi unha masacre. Na Plaza de España había o Sanatorio del Carmen e el de San Javier, e claro, estaba o ambulatorio. Entonces xa fomos aos médicos a berrar ali a tal, para que atenderan os feridos, porque había mogollón de feridos. Namador levaron para San Javier, e xa estaba no chan tapado con unha sábana. O ano 72, desde logo, foi unha demostración de que a clase obreira galega puso en evidencia tamén naqueles intres ao réxime franquista e tamén a unha patronal moi represiva que o apoiaba, non? Moitos compañeiros foron detidos e foron torturados. Hubo un caso de unha persona que foi, eu que tiña o aparato de propaganda, brutalmente torturado. Cando saiu da comisaría, ni a súa propia familia o reconocía. A represión foi tremenda, a represión do 72 en Galicia, tremenda, e de alguma maneira descabeza o movemento obreiro, non? O que pasa que o antifranquismo ten a capacidade de regenerar líderes, ten esa capacidade, posto que caen a xente que está en primeira línea, pero os que están en segunda línea, xente nova, dá un paso para adiante, ¿no? Cando sucede esta manifestación de estudiantes e demais, ven a policía, carga sobre eles e demais. E eu, que iba medio disfrazado, participo, vexo a manifestación, vexo o que vai suceder e empezamos a cortar e facer barricadas. Eso chamou moitísimo a atención, porque non era unha costumbre no movimento estudiantil de facer barricadas como se facían en América Latina. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.